O estadio de San Lázaro foi esta mañá un formigueiro de rapaces que asistían a unha das clasificatorias provinciais do Campeonato de Cross, enmarcado no programa Xogade da Xunta en idade escolar. Eran preto de 1.500 rapaces chegados dende diferentes centros educativos da comarca, de Noia, Porto do Son, Muros, Outes, Brión e Lousame. As categorías participantes, tanto masculinas como femininas, ían dende alevín a cadete, pasando tamén por benxamín e infantil. A actividade asistiu o conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, quen destacou a importancia de apostar polo deporte base, para inculcar dende idades temperás a necesidade de levar unha vida activa e saudable. Hoxe vimos a animar aos preto de 1.500 rapaces e rapazas que se dan cita nestas actividades que se marcan dentro do programa Xogade, no que xa levamos 16 tempadas mobilizando os rapaces entre 6 e 16 anos dos colexios. Estamos mobilizando en torno ao 60% de todos os rapaces e hoxe aquí en Noia, gracias a unha agrupación deportiva escolar e o Clube de Atletismo e Deportes de Barbanza, a asociación, pois somos capaces de facer esta previa á provincial, onde rapaces de todas as idades veñen a competir en atletismo e gracias a este programa, pois repito, estamos facendo que o 60% dos rapaces practiquen deporte. Colaboramos e ten unha inversión aproximada de 4 millóns de euros porque nos pagamos a Xunta de Galicia o seguro escolar, pagamos o transporte para que todos os rapaces de 20 centros, neste caso, se podan achegar a estas probas e ademais despois a propia organización, pero creo que é unha boa inversión na que os rapaces se achegan ao mundo do deporte, o deporte de base, que é unha das principais obxectivos da Xunta de Galicia. Preto de 30 autobuses chegaron esta mañá para trasladar a estos 1.500 rapaces que se achegan ata aquí, ata o noso estadio de San Lázaro, para participar neste programa, algo que creemos que é moi importante para o fomento do deporte en idade escolar e que seguimos encantados de poder prestar esta instalación para que este programa siga adiante. Segundo explicou o propio conselleiro, prevese que a actual temporada 2024-2025 manteña ou incluso poida superar as cifras da última convocatoria do Xogade, na que se contabilizou unha participación de preto dos 148.000 escolares, de idades comprendidas entre os 6 e os 16 anos.